O Concello de Pontevedra está decidido a evitar que se repitan imaxes deste tipo. O 8 de setembro do ano pasado, o deterioro interno dunha das grandes árbores da Alameda provocaba a rotura e caída dunha das súas polas. O ano pasado iniciamos a reposición de todas as árbores mortas que había na Alameda, fixemos un traballo intenso de poda e de eliminación de ramas mortas e unha análise pormenorizada pero visual como se facía tradicionalmente de cada unha das árbores para testar o seu estado de saúde, non? O episodio quedou son un susto, pero dende o Concello tomaron nota e, ademais de realizar unha primeira inspección visual, agora están a someter a 91 exemplares deste parque a profundas revisións do seu estado de saúde. E nos dá unha medición exacta e absoluta dos centímetros de madeira que temos, tanto sana como como a madeira de reacción máis dura ou madeira máis debilitada ou madeira apodrecida, non? Xa colonizada por un fungo. Así mesmo tamén nos marca as cavidades ou as barreiras que as árbores fan contra os fungos, non? Todo eso sai registrado. Deste xeito buscan transmitir tranquilidade á cidadanía coa mensaxe de que a Alameda Pontevedresa é un espazo seguro no corazón da cidade. O obxectivo de iniciar esta temporada de primavera e de cara ao verán, que esperemos que as medidas se podan ir relaxando e podamos utilizar aínda máis este espacio, poder xa gozar dun espazo 100% seguro, minimizando hasta a mínima expresión as posibilidades de risco de caída de polas ou de caída de árbores que poda haber neste espacio. Este estudo avanzado de avaliación de riscos permitirá tamén elaborar unha minuciosa base de datos, incluindo a xeolocalización das árbores e o seu emprazamento sobre plano, todo para que os pontevedreses poidan desfrutar de estampas como esta con garantías.